Saúdos, benvidos, chega unha nova edición do Festival Pedra e temos con nós o seu coordinador, Óscar Penín. Benvido, Óscar. Moitas gracias. Un festival que recordamos todos os anos que nada ten que ver coa idea de festival que temos na cabeza, non? Non nos queremos facelo todo totalmente distinto. O noso é de balde, gratuito, son prezos populares. Buscamos o diñeiro debaixo das pedras, nunca mellor dito, con tal de que a filosofía se poda manter. Un festival que ten diferentes localizacións en diferentes datas, non? Que se adapta un pouco tamén a non facelo moi seguido. Sí, son 5 xornadas en 4 localizacións diferentes, todas elas, sí, no rural ourensán. Temos como norma que as poboacións teñan menos de 200 habitantes, para nós é un proxecto para democratizar a cultura tamén hacia esos lugares, non? E así regresades a lugares nos que xa estivo o festival, non? Como Trasalba ou Loiro, tamén está Cea, Toén... Repetimos dúas sedes do ano pasado, que son Loiro en Barbadás e Trasalba en Amoeiro, na Fundación Otero Pedrallo, e engadimos dúas novas. Unha sería, como tú ben dís, Biduedo en Cea, e a outra sería a Carballera de Puga en Toén, que é un espazo maravilloso. Moi fresco estes días. Son lugares os que se vai acercar a cultura e que de algún xeito, se non fose por este tipo de propostas, pois corren o risco de caer tamén no esquecemento final, non? Porque son povos pequenos, nos que non hai moitos veciños tampouco, en concellos pequenos, cun presuposto moi limitado. Sí, o segredo que temos é facer un formato pequeno, con nomes sempre buscando a calidade, máis que o nome do artista ou da proposta, con unha produción como adaptada ao espazo. Eso nos permite itinerar, ir a 4 ou 5 espazos que de outro xeito sería imposible. Entón, temos un formato que é ideal para facer este festival que é un pouco caravana tamén. Un festival que tamén está pensado nas familias. Está enfocado para familias e para todo tipo de públicos. A nos gustanos decir que somos como aqueles xogos de 0 a 99, non? Porque temos propostas para todas as idades e para que compartan espazos. Pedra non é unha guardería, as actividades didácticas non son unha guardería, igual que os concertos non son só para adultos. É para estar xuntos todo o mundo, sí. Se botamos unha ollada ao programa, atopámonos con obradoiros moi diversos, non? Desde instrumentos moi curiosos a técnicas que nos ensinan como os románs buscaban ouro, por exemplo. Sí, un pouco son todas as teimas dos que organizamos van postas nese espazo, non? O que che dicía, música de calidade, pero tamén temos moitos obradoiros, moito de arqueoloxía experimental, porque a nosa formación é de historiadores, e iso nos acaba empuxando tamén un pouco ás novas tecnoloxías. A nosa profesión hoxe tamén ten moito de tecnoloxía, e o acabamos pondo todo con eso, con música, con moi boa comida, para que se coma ben, que se beba ben, tamén é importante. Temos aí viños do Val do Ourense, temos comida galaico-mexicana. Bueno, estar ben, estar a gusto, que non sexa, que a cultura sexa un prazer. Comeza o festival, que día e en donde? Vale, comezamos o día 28 no Museo Etnográfico de Loiro, que é unha poboación que está aquí en Barbadás, moi cerquiña de Ourense. Temos dúas xornadas, probablemente sexa a programación máis ampla neste espazo, donde efectivamente temos os obradoiros de Ceremín, temos os obradoiros de videoxogos en galego, pero tamén temos grupos ourensáns como os Phantom Dragsters e outros que convidamos, ou Ludicans, e outros que convidamos da fora, como o Raiva ou o DJ Tristón. Comezamos aí e despois, fin de semana seguinte, sería Cea e Toé, nesta orde, en sábado e domingo, e xa para final de mes a Fundación Otero Pedrallo con Uxía Morán e xogos populares. O formato trasládase dun lugar a outro, é similar. Sí, hai espazos como todo. Comezamos como a máis forza, sabemos que ao finalizar setembro estamos sempre moi cansos, entón o formato de arranque é como máis amplo, máis horas,
E despois creamos un formato no que sempre hai algo de artes escénicas, algo de música e varios obradoiros de saberes, que nos chamamos, non? O noso festival, o Festival dos Saberes, como apelido, digamos, e é un festival por saber científico, creativo e o tradicional, non? Entonces, esa estrutura científico, creativo e tradicional vai estar en todos lados. En Loiro máis amplo, porque estamos con máis forzas, xa cando vamos chegando ao final da proposta, nos mesmos nos damos conta que hai que ir relaxando. O festival nacía hai 6 anos, cunha filosofía que mantedes, con que sensación? Bueno, a sensación é boísima. Eu creo que había unha demanda para este tipo de formato, porque a xente nova te pode vir a un concerto de reggaetón, non? Pero a xente adulta non o vai a entender, non? Ou a xente máis maior, e a mellor un obradoiro de cestería pois atrae máis a xente máis maior e menos a máis nova. Entón, se xuntamos os dous no mesmo espazo, pois podemos ter xente nova e xente adulta ou vella interaccionando, non? E despertando a curiosidade por cousas que habitualmente non teñen moi cerca. Sí, son estos saberes que antes estaban en todas as aldeas e xa non están, entón os máis maiores pois moitas veces fan de axudantes de obradoiro e os máis novos tamén pois ensinan cousas de tendencias, pode ser tecnoloxía ou pode ser música que moitas veces nas persoas que somos xa un pouco máis maiores pois entendemos menos. Non é unha idea romantizada de recuperar o que se estaba perdendo, porque é certo que se estaba perdendo, sino tamén de aplicar pois o que ti decías, ciencias, novas tecnoloxías. Sí, a idea base é que ao rural non hai que levar cultura. O rural produce moita cultura, e se non fíxate en Oliver Laxe, en Anxo Moure ou a Casa Bella de Amiadoso, non? Decenas de iniciativas que fan cultura contemporánea e internacional. Bueno, pois a veces simplemente crear espazos para que se vexa. Se botamos unha ollada ao calendario estival, é certo que as propostas que atopamos sempre fora da cidade tiran un pouco hacia aí, non? A mezclar públicos de diferentes idades, pois porque estamos nunha provincia no que hai unha poboación moi envellecida, pero non podemos esquecer tamén os máis novos, non? Que hai que enganchalos tamén a esa raíz. Tamén isto en nós ven un pouco da nosa experiencia da Vela Áurea, que era tamén un pouco a mesma filosofía, pero levada a unha festa histórica. Entonces nada se desbota, senón que, bueno, cambian os escenarios, pero nos aproveitamos todo ese legado e ese aprendizaxe. Entón, nos parece moi interesante eso, repito, non ser unha guardería, non ser tampouco un concerto no que só se mire hacia o escenario. Queremos que as miradas se crucen, que haxa intercambios fluidos, o que ven a ser comunidade e patrimonio. O balance que facedes destes anos, o sea, moi satisfeitos, como me decías antes, non? Que era moi boas sensacións, e cara onde camiña? Bueno, teño que dicir, por exemplo, que estiven falando do festival convidado polo Ministerio de Cultura en Marbao, no Festival Periferías, dentro do marco de Cultura e Ruralidades do Ministerio de Cultura, da Dirección Xeral de Dereitos Culturais. Eso indica que está tendo unha consolidación importante. Creo que o futuro do festival, eu tamén, paralelamente, en Loiro, estou facendo un espazo cultural físico para, precisamente, ter un sitio onde centralizar, e creo que en canto este acabado, ese espazo cultural en Loiro vai ser a sede principal e para moitos anos, ademais. Loiro é curioso porque está a minutos de Ourense cidade, pero sí que é certo que sigue sendo unha desas aldeas ou povos moi descoñecidos, non? Sí, é moi bonito, ademais, Loiro de Arriba mantén moita traza tradicional, ten unha igrexa románica preciosa, e depois ten un movimento veciñal asociativo, con Manuel á cabeza, moi activo, que é unha pasada. Eu ali vou aprender, non?
Óscar, moitísimas grazas por sentarte unha vez máis aquí con nós, desta volta para falar de Pedra. Convidamos a todo o mundo a sumarse, participar nas diferentes localizacións. Se alguén quere visitar o programa, está na web, verdad? Sí, en pedrafestival.info ten toda a información cos horarios, cos lugares e tamén un perfil de cada un das actividades, tanto dos que fan obradoiros como dos músicos, como do teatro ou narración oral. Pois parabéns pola iniciativa e grazas por estar aquí. Grazas a vos. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí. Queda enriba da mesa este plan para este verán.